E pechamos este bloque coa categoría de música clásica e contemporánea, o meu premio favorito. Os proxectos finalistas son Alejo Amoedo, Ensemble Aletamento, María Mendoza, e o proxecto premiado é María Mendoza. Bueno, a ver, jolín, moitísimas gracias, de verdade. É que non vou parar de chorar. Eu se tiña dous obxectivos. O primeiro era non caer subindo nas escaleras con estes tacóns. Eso conseguido, pero o segundo, é que para min isto é moi emocionante. Eu cheguei a Galicia no ano 2002 e o acollemento foi tan grande, eu quero tantísimo a esta terra que de verdade non vos podedes imaginar. Ai, perdóname. O que supón para min formar parte disto, ¿no? Disto tan bonito, de Galicia, que ten tantas cosas bonitas, que tantas cosas bonitas me dá, do meu pobo Esgos, que para min o teño no corazón, maravilla, a provincia de Ourense, por favor, o sea, todos os proxectos de Ourense. Teño que dar as gracias e agradecer a miña familia, non me deixan nomear, pero bueno, Clara, si, a miña filla que está aí, que é unha crack, o grupo de Tetas Van, que levamos 15 anos tocando xuntas, aí seguimos, por favor, gracias. E bueno, a toda a xente que me atura, de verdade que é moita, gracias por compartir esta tolemia, que é esta vida que é unha verdadeira locura. Eu tiña que decir, de verdade, de corazón, vivan as bandas de música!